E que lle importa un bledo que arda este país? O que ven a decirlle hoxe os galegos e as galegas, despois de que arderan máis de 140.000 hectáreas, despois de que víramos a miles de persoas confinadas desaloxadas, despois de que ardera unha parte importantísima do noso patrimonio, a conclusión do Partido Popular é que as cousas van a bo ritmo e na boa dirección. Son uns temerarios e son un perigo para este país. Esta comisión de investigación debemos a xente do rural, a xente que veu arder a súa casa, debemos a xente das brigadas, sí, que en moitos casos están traballando sin a formación necesaria e sin os medios técnicos necesarios para poder protexer ben as súas vidas. Debemos a xente deste país e debemos sobre todo o futuro, porque nós o que non queremos é que dentro dun ano, 2 ou 3, a catástrofe sexa maior. E o máis grave é que vostedes, por tapar a súa incompetencia, dalles igual que o futuro sexan máis lumes. Son uns irresponsables e uns temerarios.